Ribadavia acollía hoxe a inauguración da edición número 63 da Feira do Viño do Ribeiro. O acto comezaba co recoñecemento dos premios acadados nestes primeiros meses do ano. As nosas variedades de uva, Treixadura, Godello, Tarrantés, Mencía, entre outras, son excepcionais para facer grandes viños. No que levamos de 2026, os viños da denominación de orixe Ribeiro obtiveron máis de 50 medallas nos 5 concursos vitícolas celebrados a toda agora, 9 medallas no concurso Mundus Vini, en Alemania, 23 premios no concurso Bacus, e, ademais, foi a denominación máis galardoada en viños brancos no concurso francés Challenge du Vin, con 6 premios dourados. E, aínda así, nos quedan máis concursos hasta o mes de xuño, así que preparadevos que creo que vamos a arrasar. O subdelegado do Goberno alentaba por foco na internacionalización dos viños do Ribeiro. É un momento ideal para o viño do Ribeiro, un viño que busca calidade, un viño que busca innovación, un viño que é capaz de competir, ten esa competitividade que de fai chegar a mercados en toda España, e agora estamos nun momento, e eu animo, e o Goberno de España anima e fornece as adegas para que den o salto a mercados novos no exterior. Estamos nun momento clave para esta situación, hai que ganar mercados, hai que posicionarse sempre coa bandeira da calidade, da innovación e a garantizada competitividade dos viños do Ribeiro. A cita convirte a vila no epicentro do viño, a gastronomía e a cultura galega. Hoxe estamos en Ribadavia, estamos na decana, estamos na fundadora, estamos en donde probablemente xurdiu todo, porque aquí ten moita historia, pero unha historia que, sobre todo, se fai con constancia. O que decíamos, 63 anos non é nada fácil, é moi difícil, e isto só se fai traballando todos na mesma dirección, remando todos do mesmo xeito e sacando adiante este proxecto con cooperación de todos. Non falamos de 63 anos de historia, son 63 anos de historia da Feira do Viño, pero son séculos de historia do viño na comarca do Ribeiro. Eses séculos de historia que transmiten e que nos trasladan o esforzo que durante todo este tempo as xentes que habitaron e que habitan esta comarca dedicaron a convertir o Ribeiro na referencia única de calidade do viño en Galicia e no mundo, se me permiten facer esta afirmación. Ribadavia é o corazón dunha comarca que non se entende sen o viño, nin o viño sin ela. Aquí, entre os vales do Miño, do Avia e do Arnoia, o que vemos non é só paisaxe, é traballo, é historia e, por suposto, é futuro. Son viñedos que falan de familias, de colleitas, de esforzo, pero tamén de moito orgullo. Este ano o pregón estivo a cargo de Xosé Carlos Sierra, referente na divulgación do patrimonio vitivinícola galego, que fixo ademais unha reivindicación. Pousamos intencionadamente a mirada neste pregón no territorio, para lembrar que el é o fundamento sobre o cual actúan as xentes que o ocupan e o colonizan. Facémolo, ademais, para reivindicar un estatuto do ben cultural dos socalcos e das costeiras singulares, ademais do recoñecemento recibido pola denominación de orixe e das proteccións ambientais recoñecidas nalgúns concellos. A feira reúne a 29 adegas e colleiteiros da DO que presentan a diversidade e calidade dos viños desta comarca.